Se o dilema do presidente da Xunta fose realmente un dilema condicionado, non, polos intereses do país, bueno, pois podería entrar a terciar nesa cuestión, pero claro, eu creo que o único que lle importa ao señor presidente da Xunta é se me vai dar tempo ou non a facer esta reforma electoral que pode asegurar ou que pode beneficiar o Partido Popular, ou se pode facer algunhas manganchadas máis. Porque, claro, se dice, no, temos un programa legislativo, pero que eu nese programa legislativo do Partido Popular e da Xunta de Galiza non vexo nada que vaya no sentido de millorar a prestación dos servizos públicos, de proteger as víctimas desta crise, de incrementar, verdade, o emprego en Galiza. Non vexo nada que vaya no sentido do que realmente interesa a xente, que combater a crise. O dilema no que está o señor presidente da Xunta de Galiza é como podo seguir no machito, punto. Ese paraíso ten que modificar o que haxa que modificar, modificar o sistema electoral. Bueno, pois parece que xa, en fin, creo que escrúpulos nunca tivo moitos, non? Pero os poucos que tiña en clave democrática, no resto é cousa del, pois debeu nos perder xa de vez. Entón, non sei, eu desde logo, para ter un goberno así, que as eleccións canto antes. Porque para que quere seguir máis tempo no poder? Para que siga incrementándose o paro neste país? Para que sigan incrementándose as listas de espera? Para seguir incrementando os concertos con centros privados mentre reduce profesores no ensino público? Para iso, desde logo, cambio de goberno canto antes. Eu creo que Galiza non merece un goberno como este. Non merece un goberno como este. Se algo define esta legislatura, se algo define a presidencia de Núñez Feijó, é que aparte de ser o peor goberno da andaina autonómica, é a palabra fracaso. Fracaso no combate á crise económica, fracaso no combate ao desemprego, fracaso na protección deses galegos e galegas que neste momento non teñen ningún ingreso nos seus fogares. Fracaso na aplicación da lei de dependencia, fracaso en absolutamente todo. Entón, pois francamente, para ter un goberno así, que acabe canto antes, que as eleccións e que o pobo decida. O Bloque Nacionalista Galego está preparado, ten a súa alternativa preparada, ten ideas, ten proxectos e ten un candidato, por tanto, eleccións canto antes.